O aparcadoiro do fogar de Santa María da Deputación abrirá ao público esta tarde, logo de que o presidente, xunto coa alcaldesa de Lugo, inaugurase esta nova dotación situada na Ronda da Muralla. A reforma na que a institución provincial investiu preto de medio millón de euros permitiu pasar das 90 plazas que había antes a un total de 164. Vai estar aberto para quen queira, que poderán aparcar os veciños hasta que ocupen as plazas de 4 da tarde a 12 da noite, de xeito ordinario, e os festivos e fines de semana desde as 8 da mañá hasta as 12 da noite. Así que vamos a ter prácticamente, sin ser no centro, pero pegado ao casco histórico, un estacionamento gratuito para que a xente poda ir comprar, facer as súas compras ou as xestións que teña que facer prácticamente no centro. A alcaldesa agradeceu en nome dos lucenses a apertura ao público do aparcadoiro, do que se beneficiarán de xeito gratuito tamén os habitantes da provincia e todos os visitantes que se acheguen ao centro da cidade. Estamos, como sabedes, en un momento de cambio de mobilidade na zona centro de Lugo e en toda a cidade. Polo tanto, esta colaboración que fai a Diputación de Lugo, nos estimámola moitísimo, por iso quero repetir esas gracias, pero en grande, porque sí que os veciños de Lugo o van a agradecer. Segundo explicou a xefa de obra, con este proxecto mellorouse, entre outros aspectos, a accesibilidade ao aparcadoiro, así como a información sobre os 7 servizos que a Deputación presta en Santa María. E, como podedes comprobar, hai máis árboles agora que cando fixemos a obra, que, por certo, despois de todo o tinglado, como en todo o Partido Popular, artificial, por supuesto, só se quitaron aqueles árboles que estaban mal ou que estorbaban para poder facer a obra. Os que non estorbaban, como podedes comprobar, quedaron aquí están, algúns, outros no outro lado, e se plantaron máis. O aparcadoiro dará servizo aos traballadores provinciais polas mañás. Ademais das 164 plazas, unha trintena resérvase para empregados e para a comisaría da Policía Nacional, froito da colaboración entre institucións, algo no que insistiron tanto o presidente como a alcaldesa. Neste senso, a rexedora botou en falta a implicación de a Xunta para habilitar como aparcamento público espazos como a zona educativa na contorna de Ramón Ferreiro, o igual que fixo o Concello no Seminario e agora a Deputación no fogar de Santa María.